Bos días a todos e a todas. Eu, por empezar a ser breve, voy a decir simplemente autoridades todas. E así remato antes. Eu, como xa está dito, eu sempre digo unha cousa, que os que falamos os últimos témolo o moi fácil ou moi difícil, porque normalmente xa está dito todo. E, polo tanto, voy a intentar ser un pouco orixinal e non repetir as cousas. Por certo, sí que quero falar da pregoeira de Teresa Portela, porque dela falaron maravillas neste atril. Pero eu creo, nos decía cando chegou, que ela con 12 anos xa tivo a súa primeira experiencia no SIL. E despois veu tamén. Non virán os seus éxitos esa implicación que ten ca auga precisamente da súa estancia nas augas do SIL? Probablemente. Queda aí para pensar. Entendo que daquela do viño non o coñecía, que non eran anos para facer eso. Ben, eu quero facer unha pequena reflexión sobre que significa o día de hoxe a Feira do Viño de Valdeorras. E eu creo, dende o meu punto de vista, é a miña opinión, cada un terá a súa, eu creo que a Feira do Viño de Valdeorras é esa fin de semana na que os adegueiros presentan diante de todos os valdeorreses e de todos aqueles que sin ser de Valdeorras se acerquen á comarca de Valdeorras, neste caso ao Barco, para ver o seu traballo, para expoñer o seu traballo de todo un ano, o seu magnífico traballo. Eu creo que esa é a razón de que se celebren estas feiras do viño. Exponer, potenciar, poñer en valor o traballo de todo un ano. Eu teño que recoñecer que hoxe, eu recordo, cando fai 20 anos, 30 anos, 35 anos, o viño era unha axuda que moitos viticultores tiñan na súa economía familiar. Pero hoxe, a viticultura en Valdeorras é un modo de vida. É un nicho que xenera riqueza e que xenera emprego. E eu creo que hai que seguir por aí. E ese mérito é de dúas partes, os viticultores e os adegueiros. Todos xuntos, de común en común, son os que fan que Valdeorras teña os millores viños. Eu tamén recordo, cando fai 20 anos, cruzabas o Manzanal ao Padornelo e non era posible beber e atopar viños de Valdeorras. Hoxe é moi difícil en calquera provincia de España, en calquera restaurante, cando te traen a carta de viños, que non haxa viños de Valdeorras. Eu podo falar dun pequeno supermercado, sorprendeume moitísimo, en Rivas Vacía Madrid, unha cidade de 80.000 habitantes a 16 kilómetros da capital, que un pequeno supermercado, un día que pasei por ali, pasei polo lineal dos viños e había máis de 12 viños de Valdeorras, blancos e tintos. Por qué? Probablemente porque a xente descubriu, deuse conta da calidade dos nosos viños. A xente bebe calidade e Valdeorras fae calidade. Os viños de Valdeorras, especialmente os tintos e os brancos, pero especialmente os viños de Godello, son probablemente, xa se dixo aquí, os millores viños blancos do mundo. E por eso a xente a compra. E aquí temos un acordo que fixemos nestas últimas edicións da feira, de que a xente temos que acostumbrarnos non a pedir Godello. Hai que pedir Godello de Valdeorras. Non custa nada. Godello de Valdeorras, porque hai diferencias, e a calidade está donde está. Por lo tanto, eu quero dar as grazas a todos os adegueiros que ano tras ano veñen a Feira do Viño. Nós somos unha terra acolledora, nos alegramos e nos produce unha gran satisfacción que adegas de outras partes do territorio español nun momento determinado decidan vir a facer viño a Valdeorras. A nos producenos alegría, nos os acollemos e nos sentimos orgullosos de que xentes de outros lugares veñan a facer viño de Valdeorras, porque ademais fan bo viño e nos dan prestixio e nos dan nome e polo tanto nos producen, nos favorecen. Pero eu dende aquí quero facerlles unha pequeña chamada. A min gustaríame velos tamén na Feira do Viño.
Gustaríame verlos na feira do viño, si non todos os anos, polo menos de vez en cando, que vaya vindo polo menos algún, sobre todo porque queremos tamén probar os seus caldos, porque ás veces non están en todas, non é posible catalos porque moitos bares da zona non os teñen, e gustaríanos catalos. Ben, nada máis, eu estou encantado de estar aquí, por certo, todos os anos póñenos a nós, as autoridades, e aquí a pleno sol. É como se, primeiro, o presidente da ADO falou maravillas de todos nós, que nos agradecía, que lle axudamos e tal, e despois ponnos aquí ao pleno sol. Queren matarnos. O nos ponen, o nos dan que nos den polo menos un sombreiro. Digo eu, ¿no? O que nos poñan en un sitio donde haxa sombra, claro. Pero eu, isto, mentras falaba Mari Carmen, acordábame de unha cuestión, porque esta feira hoxe é o 31 de maio, porque así iba a facer menos calor que en xuño e que en xullo. E eu acordábame que o comentaba con Mari Carmen, en Sobradelo, a festa de Sobradelo era o luns seguinte ao domingo de Pascua. E chovía todos os anos, invariablemente. Decidiron cambiar a festa e poñela 3 semanas ou 4 semanas despois. E choveu tamén. Pois que a feira do viño pasa igual. Vamos cambiando datas para que non faga tanto calor e todos os anos tal. Pero, en fin, ao viño, a vide, venlle ben o calor. E, polo tanto, viva o viño de Valdeorras, viva Valdeorras!